Bos días a todos e a todas. Un exemplo digno da presencia e do interese do presidente da Cámara neste importante debate. A pesar de eso, Alternativa Galega de Esquerda vai facer o que ten que facer. E o primero que queremos dicirlle ao presidente ausente é que, como no Gran Gatsby, a súa festa remata, señor presidente. Como no Gran Gatsby, a súa festa, que algúns autores, o profesor Monereo, por exemplo, denomina trama, tamén remata. E vou definir o que este autor entende por trama. Entende por trama ese mecanismo único que organiza unha matriz de poder entre o capitalismo monopolista financeiro, os poderes mediáticos e unha caste bipartidista corrupta e dependente do capital. Isto é o que o seu goberno representa tamén. Isto que nos dicimos que o goberno, o sistema, é unha forma de corrupción. Isto que nos dicimos que exactamente mandan no goberno da Xunta de Galicia os que non se presentan ás eleccións. Mandan os pescanovas, os amigos do señor Feijóo. Mandan os banescos. Mandan os José Luis Méndez, os gallosos, mandan eses que sin presentarse ás eleccións están tomando decisións relevantes contra o pobo galego. E efectivamente, en política hai que preguntarse quen é o inimigo. Nos podemos afirmar aquí que o inimigo é o goberno deste país, pero tamén son os poderes económicos que teñen de aliado ao señor Feijóo. E temos que dicir tamén que escoitamos un discurso antonte cos ollos postos noutro país. E nos, Alternativa Galega de Esquerda, imos falar aquí do país da xente de verdade. Desas xentes das que non falou Alberto Núñez Feijóo, e imos facer tamén 40 propostas que axuden a mellorar a situación dramática que vive o noso pobo. Como, por exemplo, esa muller que se chama Marta, unha traballadora afectada polo ERE de Vodafone. Como, por exemplo, ese compañeiro Eugenio Leira, unha das imaxes que nos vai quedar desta legislatura, cando vostedes votaron ás persoas que reivindicaban un fármaco para evitar a morte coa hepatite C. Tamén como Manuel, un bombeiro que sufra as consecuencias das privatizacións dos servicios de emerxencias, ou como, por exemplo, Carlos, que acaba de ser asasinado por perder a súa vivenda, ou, por exemplo, Ana, esa muller que non ten nada que levarse a boca, que está en desemprego e que non ten ningún tipo de cobertura social. As nosas propostas teñen que ver con eso que reclama a rúa, que é pan, traballo e teito, e claro que é posible mudar as políticas se tiveran a decencia de aprobar algunha das que propomos dende Alternativa Galega de Esquerda. E efectivamente a despedida do señor Alberto Núñez Feijóo. A nos, a verdade, non nos interesa se se vai a Madrid ou a Berlín. O único que nos interesa é que é o fin dun ciclo político, que ese tsunami que abriu as portas a un tempo novo, o 24M, vai dar paso tamén, despois deste debate, a unha nova realidade no noso país. Vai ser o fin da súa festa, vai ser a súa despedida. E tócanos tamén facer balanzo, porque vostedes levan gobernando 80 meses no noso país. Toca facer balanzo. E toca facer balanzo dicindo que nos atopamos un país moito máis pobre, moito máis desigual, moito máis endebedado e moito máis precario. E atopámonos con un goberno sin ideas. Na política é vital ter ideas para arranxar os problemas. E despois de ter escoitado ao presidente da Xunta de Galicia, podemos concluir que este goberno está agotado, que non ten ideas, que tivo que acudir ao roupeiro de ZP para poñer en riba da mesa dúas medidas que non só non sirven para arranxar os problemas de Galicia, senón que están en contra da vontade do pobo. Esas dúas
dúas medidas que eran, por unha banda, o chamado cheque bebé, a razón de 100 euros ao mes para as nais e os pais, e esa outra medida irresponsable como é baixar impostos no noso país. Alternativa Galega de Esquerda escoita a xente que sabe destas cousas e recolle nas nosas propostas o que acaba de indicar unha vez máis o sindicato Gesta, no que di claramente que o goberno galego está actuando con auténtica irresponsabilidade, na que nos di que o goberno galego o que ten que facer é crear escolas infantís, é crear residencias para persoas maiores. O que non ten que facer o goberno galego é xusto o que vostedes están a facer. Pero tamén nos gustaría saber que nos aclaren, cando interveña a voceira do Partido Popular, como van facer despois desas dous puntos de baixada do IRPF. Que servicios públicos van recortar? Non enganen a poboación. Cando baixan dous puntos no IRPF, teñen que decirle aos galegos e as galegas que servicios van recortar, ou teñen que decirnos aos galegos e as galegas se é que van incrementar aínda máis a débeda pública neste país. O presidente ausente é o presidente máis caro da historia do noso país. O presidente dos 10.000 millóns de euros. Deixen de mentir unha vez máis respecto da débeda pública. Cando vostedes chegaron datos oficiais, 3.954 millóns de euros. 2015, 10.210 e subindo. Non son un goberno solvente. Son un goberno dilapidador e que atenta contra os intereses dos nosos povos. E tamén teríamos que dicir algunha cousa máis. Deixen de enganar á xente, porque as súas premisas son falsas. A Comisión Europea acaba de decirlle ao Partido Popular que ten que recurtar o vindeiro goberno 10.000 millóns de euros. Eso, señores e señoras do Partido Popular, tamén vai ter realidade no noso país. Tamén teremos que adecuar os nosos orzamentos a esa realidade. Pero teñen ademais outra premisa falsa, e é que teñen a cantinela, o señor Puy ausente e o señor presidente da Xunta ausente, teñen a cantinela de que van a incrementar polo teito de gasto 400 millóns dirixidos a gasto social. Minten, minten e minten. Como xa lles dixemos, só poderán incrementar nun 1,5%. E o resto, doutrina Montoro, vostedes fervorosos defensores, ten que ir derivado a pagar débeda pública. Por tanto, deixen de mentir. E deixen de mentir tamén con esa cantinela de que 8 de cada 10 euros van adicados a gasto social. Minten, minten e minten. O 44% do recurte orzamentario dende que goberno, o casualidade, é xustamente en materia social. Nada máis e nada menos. Fíxense, en sanidade recortaron o 21%, 373,9 millóns de euros. En educación, o 26%, 356,2 millóns de euros. En promoción de emprego, eso que lle preocupa tanto a exconselleira ausente, a das paguitas, nada máis nada menos que o 51%. E en vivenda, exactamente recortaron o 75%, 166,6 millóns de euros. Por tanto, non é creíble que vayan a dirixir 8 de cada 10 euros ao gasto social. E como dicía Goebbels, e xa o dixo meu compañeiro Beiras, por moito que repitan unha mentira mil veces, non vaise a convertir en realidade. E falando deste último, de vivenda, pois imos falar de vivenda. Miren, tiveron anuncios, tiveron plans, plan Rehabita, plan Reconduce, 500 vivendas que iban a ofertar aos galegos e galegas con necesidades, que temos xa o balance lamentable. Lamentable. Pero temos, ademais, convenios cos colexios de abogados. Todo un auténtico fracaso. E temos, ademais, señores e señoras do Partido Popular, demandantes rexistrados das vivendas da estafa da Sareb, 13.615 persoas. Rián de rián. De eso vostedes non saben nada. Pero temos, ademais, que vostedes, despois de que gañaran as eleccións as malditas mareas, o 28 de agosto deste ano, levan 7 anos gobernando
mando, deronse conta que había que facer un bono de alugueiro social. Este aquí, a conselleira publica unha nova orde. Señora conselleira, esa orde xa nace morta. Os requisitos que vostedes incorporan a esa norma nace morta. Vai ser un exercicio máis fallido. Primeiro, nos gustaría saber cal é a consignación orzamentaria, porque di a norma que van poder axudar a esas persoas no alugueiro social ata o crédito do que dispoñan. De verdade que miramos, non hai crédito de ningún tipo. Pero en segundo lugar, señora conselleira, as condicións que vostedes exixen nesa norma son imposibles para as persoas que están en exclusión social. Esas persoas que cando van a pedir que se lle abone o alugueiro social é porque non teñen para darlle de comer aos seus fillos. Este é o país real, ese que a bruma de Montepío non impide ver. Por tanto, xa lle anticipo que esa norma vai ser unha norma fallida. Por tanto, voten a proposta de resolución número 5 da Alternativa Galega de Esquerda. Practiquen política de vivenda de verdade, garantan a vivenda como un dereito fundamental, fagan o favor, ou senón explíquenos despois cales son as razóns que impiden, con ese compromiso social tan forte, que voten a favor da mesma. Pero mire, hai unha insistencia, non, por parte deste goberno, que eu creo que xa é fallido tamén, non se atreve nin a decilo, eu creo que gañou esa batalla a oposición en intentar decirnos que Galicia vai moito mellor que o Estado. Mesmo o señor Puy acudiu o outro día a esta realidade e nos dicimos aquí con datos que eso é falso e que ese é o desastre da súa xestión e que non somente non imos mellor que o Estado, senón que Galicia vai bastante peor que as medias estatais. E ten que explicar aquí nesta Cámara, no debate de política xeral, cales son as razóns que motivan que vayamos tan mal. E vou dar datos. O señor Puy dicía unha verdade a medias. Dicía, Galicia crece a 1,8%. Sí, sí, señor Puy, é certo. Pero o que non dixo o señor Puy é que, efectivamente, o Estado está crecendo ao 3,8%. E a pregunta que a Alternativa Galega de Esquerda fai é, señor Puy, señor presidente ausente, por que o diferencial negativo de crecemento da economía no noso país? Que están a facer mal neste país, si segundo vostedes son la crema de la crema, son los que arrasan, son o exemplo do Partido Popular? Pois non, señor Puy, xa que chega, explíquenos por que o diferencial negativo é para a Xunta de Galicia, por que imos moito peor que as medias estatais. Pero tamén explíquenos, por exemplo, por que somos gañadores na destrucción de emprego e de postos de traballo. Fíxese, dende o ano 2009 Galicia destruiu a un ritmo do 15,6%, o Estado ao 9,4%. Emprego industrial, Galicia, o 27,5%, o Estado o 16,1%. Cales son as razóns que motivan que vayamos a un maior ritmo de destrucción de emprego co resto da media? Por que? ¿Qué facemos mal? No nos comparamos con Euskadi, nos comparamos con los datos que publican los ministerios que están resentados por xente do Partido Popular. ¿Qué están a facer mal? Y esto es lo que tienen que vir a falar aquí. Explíquenos estos datos. Pero miren, personas desempregadas, 2009-2015, o crecimiento de personas desempregadas desde que gobernan, na media galega es do 71%, na media do Estado do 31%. Seguimos con datos, non xoguen cos datos da EPA, 252.500 persoas, e non sigan mentindo con as afiliacións á Seguridade Social, porque temos 97.000 persoas menos á Seguridade Social que dende que chegaron vostedes. E temos tamén, falou o presidente de parados de longa duración, voten a proposta de resolución da Alternativa Galega de Esquerda para falar en serio. E temos o dato dos parados de longa duración. ¿Saben exactamente o que creceron eses parados, esas persoas dende que gobernan? O 500%. Cando chegaron había 22.100 en Galicia. Hoxe temos 111.900. Son persoas de carne e oso, son seres humanos. Non sei se o saben, teñen dereito á vida.
viven, son reais e estiveron ausentes no discurso do señor Feijóo. Ou, por exemplo, atendan ao CES, que curioso, un organismo que pagan os galegos e as galegas, pois aquí ninguna mención. O CES, que é un organismo revolucionario, dino seu informe que hai 177.000 persoas que non teñen protección social. Bueno, pois atendan o que di o CES, que non é un organismo que estea resentado polos malignos de Alternativa Galega de Esquerda. Voten as nosas propostas de resolución si queren mellorar a vida da nosa xente. Pero miren, imos falar de salarios. Datos públicos tamén. Lamentable. 77.000 persoas neste país que se chama Galicia viven con 410 euros brutos ao mes. E 145.000 persoas asalariadas que se incorporan a un posto de traballo, pois que son pobres. Pobres, que teñen que ir a Cáritas para darlle de comer aos seus fillos e as súas fillas. Este é o país que non se ve, insisto, dende Montepío. Ou, por exemplo, por deciles as diferencias salariais, saben canto a perda de poder adquisitivo do primeiro decil, é dicir, desas persoas que gañan 410 euros brutos ao mes, de canto foi? Pois a perda adquisitiva foi dun 25%. Saben canto foi no último decil os que superan os 4.500 euros, cal foi a perda adquisitiva? Do 1%. Este é o modelo social do Partido Popular. Voten a proposta de resolución que fixo Alternativa Galega en torno aos salarios. E hai dúas cuestións. Sectores estratégicos deste país. Sector naval, señor presidente ausente, ter a desvergoña de dicir aquí que estábamos case nunha situación óptima, exixiría a súa rectificación inmediata. O que teñen que explicar nesta Cámara e porque mentiron, mentiron e mentiron aos galegos e galegas e particularmente a comarca de Ferrolterra, porque saben que non temos nin dique flotante, nin carga de traballo, nin plan industrial e nin siquera teñen a decencia de recibir aos comités de empresa de esa comarca. Que dicir da Alcoa? Voten as nosas iniciativas, a do sector naval e a da Alcoa, os traballadores de Alcoa, 600 traballadores, home, o señor Negreira, que tantos defendía, están esperando a ver que premen vostedes aquí nesta Cámara nas propostas de resolución. E imos falar de dependencia. Ai, o maldito bipartito. Imos falar de dependencia. Informe público. Claro, efectivamente, se incrementan do 24% ao 41%. Miren, os datos falsos da exconselleira das Paguitas. Pois mire, no 2014 vostedes crearon exactamente 46 prazas e crearon 306 datos públicos en centros de día. E temos pendentes na lista de espera a 27.220 galegos e galegas. Deixen de tomarnos o pelo, póñanse a traballar e voten a proposta de resolución 23 de Alternativa Galega de Esquerda. Efectivamente, sanidade, o retrato do seu malfacer, do seu goberno, é xustamente a xestión en sanidade. Teñen privatizado, hai un trasvase de 1.624 euros dos recursos públicos á sanidade privada. Voten a iniciativa de AGE, rescaten o hospital de Vigo, señor conselleiro, fagan algo con decencia, eviten o mal maior. Por que? Porque un hospital sin laboratorio central, deficiente, mal diseñado, un hospital sin esterilización. Pero temos tamén unha consellería, como coñecerá, que ten todo absolutamente privatizado. Voten as nosas propostas de resolución. Temos privatizada a alta tecnoloxía sanitaria. Nun país normal eso non acontece, a razón de 88 millóns de euros. Teñen privatizado a esterilización, teñen privatizados os institutos oncolóxicos, teñen privatizados o banco de sangue, teñen privatizado o banco de tecidos, teñen un grande negocio con vínculos de amigos do Partido Popular na sanidade pública. Garantan que a sanidade é un dereito no noso país e voten as nosas iniciativas. Despediron, destruíron 2.000 postos de traballo na sanidade pública, destruíron máis de 5.000 traballadores e traballadoras públicas na nosa administración pública. Voten a nosa iniciativa a 39, na que si Galicia vai tamén, e vamos sobradísimos, efectivamente derroguen a lei 1/2012 de 29 de febreiro, que é un ataque masivo contra os traballadores e traballadoras públicas. E fagan o favor tamén nesa resolución, deixen xa de unha vez por todas gardado na gabaita a suspensión do artigo 19 do 5º convenio colectivo das traballadoras, que afectan sobre todo ao benestar.
A señora Rodríguez después nos dirá que va estupendo, va todo genial. As traballadoras as que non se llegarante o dereito a descanso. Pasen polas residencias deste país e deixen xa de facer e torturar aos traballadores e traballadoras públicas. E imos falar tamén de educación. O marchamo da educación que tanto preocupa ao Partido Popular e ao presidente ausente. 1.250 traballadores e traballadoras menos. Semella que non son relevantes, total, para unha cousa tan sin importancia como é a educación, pois sin problema. 532 aulas suprimidas, 107 escolas pechadas e, como saben e xa dixen, un 21% de reducción orzamentaria. Señores e señoras do Partido Popular, Si tiveran decencia, farían o que Alternativa Galega pide na súa primeira resolución, que é recoñecer que están mortos, que están agotados, que non teñen ideas, disolvan a Cámara e convoquen eleccións. Eso é o que vostedes deberían de facer. E en nome da Alternativa Galega de Esquerda, rematamos recoñecendo o pulso, as capacidades deste pobo, deste país e desta nación. Decimos que recollemos o facho das mareas e dicimos, como dicía naqueles versos, naquela carta a Celso Emilio Ferreiro, que erguemos a testa, collemos a fouce e amigos e amigas desta bancada, non de esa, sin lugar a dúbidas, mataremos ao lobo. O parlamentario socialista, señora Gallego.